Marcos, cando nos coñecemos, creo que foi hai máis de un ano o día que acadara o ouro o prezo máis alto históricamente, pero que no 2025 aumentou preto un 50%. Sí. Estaba, eu creo que falábamos de unos 80 euros, ahora mismo chegou ao máximo esta semana pasada a 120 euros. Wow. O gramo de ouro puro. É verdade que no mesmo día tamén baixou a uns 115. Sí, fluctúa moito, non? Pero está increíblemente alto. Isto por que? Pola compra masiva dos bancos centrais, pola inflación, pola incerteza, polas tensións non comerciais entre Estados Unidos e China. Efectivamente. Sempre que hai estes conflitos xeopolíticos como as guerras, que non se sabe moi ben o que vai pasar, o ouro sempre acaba maior valor. Sí. E precisamente por iso agora, se son xente de ben, non regalen flores, regalen lingotes, que mira, botelle o ollo a este, que tiven bollo porque é o que máis pesa, non? Efectivamente, sí. 50 gramos estou vendo por aquí. Sí. Canto valería este lingote a día de hoxe? Que isto pode aínda subir máis. Sí. A día de hoxe ronda os 6.000 euros. 6.000 euros esta peciña que teño aquí. Sí. Ouro puro, 24 quilates. 24 quilates, é ouro puro. Os lingotes sempre fanse en ouro puro. Pon que é suizo. Iso incrementa o seu valor ou dalle caché? No, realmente ten o mesmo valor. Simplemente que son de unhas fundicións, pode ser española ou pode ser suiza, é indistinto. É importante que leve este sello, non, que pues, LVMA, que sí que é verdad que, digamos, o que dá a certeza de que pesa o que pesa, un certificado que son, pesa o que pesa, e se pon 24 quilates, e que é 24 quilates. Ou seja, non hai maneira de enganar? Non. Este feito, estes veñen así, xa empaquetadiños, que é un pouco como os vendo eu e a xente que quere unha garantía, entón, que van co seu sello, van aí cerrados, eso guardalos para o futuro, para que valga moito máis. Ou seja, que os diamantes xa non son os mellores amigos, agora son os lingotes. Bueno, combinan tamén, que por que excluílos, un lingote, uns brillantes, uns diamantes. Bueno, eu xa fixen un mellor amigo que este anel, precioso. Con esmeralda, non? Sí, esa é unha xoia antigua de esmeraldas e brillantes. E de canto estaríamos a falar, máis ou menos? Eso ronda os 2.500 euros. Pois é unha peza ben bonita, si señor. Canto dixestes? 2.500. Carai, xa pode ser bonita. Pouco me parece, ben bonita, ben elegante. Sí. Mira, unha cousa que sí que pasa é que como hai un tempo que ven pasando isto e que en medios de comunicación e demais se está pois animando a que a xente tamén teña en conta que o ouro tamén se pode traducir en diñeiro, moita xente está agardando o momento porque parece que non deixa de medrar, pero entendo, Marcos, que en algún momento isto ou se estancará ou empezará a descender. Cando facemos ese troco entre o ouro e o diñeiro, non? Estamos aí agardando un momento? Sí. A ver, é verdade que non é unha ciencia exacta, non o podemos saber, pero que sí sabemos, por exemplo, que hai correccións. Cando leva un tempo subindo como está pasando. Ou hai pouco, unha corrección técnica. Esta semana mesmo estaba vendo, non? Eu, cando iba por 90 ou 100, dixen, xa está, isto xa non pode subir máis. Chegou a 120, agora está, pois parece que é unha pequena corrección que está en 114 a día de hoxe, pois incluso pode seguir. Por eso dixen antes, é bo momento para vender? Sí, porque a xente que quere sacar uns cartiños, claro que é bo momento, porque ahora mismo está altísimo. Para comprar? Pois para comprar tamén sempre é bo momento, porque sempre vai a seguir subindo, cos anos vai a subir. Entón, parece unha paradoja, pero é así como funciona. Temos unha cadea, non? Dunha señora do público. Se quere saber, pois se é boa, non é boa, canto pode sacar por ela. Claro. Podemos pasala? De quen era? Sí, claro. De quen é? Se non di ninguén, se non... de vostede. Non podemos marchar con ela, non? Vale, o que facemos sempre... Cantos anos ten esta cadea? Collo o micro. A ver, o micro que está aí. Vou no coller. Non sei, certo, pero debe ter 20 algo anos. 20 algo. E quen lle regalou? Comprei, eu. Ai, comprou unha, dixo, un capricho para min. Un capricho que tuve. A cadena, o anillo e os pendientes. E canto pagou, lémbrase? Non me acordo moito, pero parece que foron 60 e algo mil pesetas. Pois imos ver canto vale agora. 60.000 Non sei. pesetas. Imos a mostrar a cámara para que se vexa ben. Esta peza que imos ver cal é o seu valor económico, pero entendemos que despois de 20 anos un valor sentimental inconmensurable. A non ser que nos diga agora, Marcos, que isto vale 10.000 euros, que entón igual negociamos, non? O primeiro que facemos é comprobar se se trata de ouro, de cantos quilates e todo isto, non? Podía ser unha peza chapada, o que facemos sempre unha marca na pedra de toque para deixar un rastro do metal. E agora chega o momento da verdade. Comenzamos co ácido de 18 quilates.
agárdase un esintres e vemos que o ouro permanece. Isto nos di que é ouro de 18 quilates. 18 quilates. Sí, e vamos a dar un precio estimado que pode ter a día de hoxe no Antes mercado. vouche dicir, ela dixo que pagou algo máis de 60.000 pesetas. 65.000, voulle poñer. Espere. 65.000, por aí. No. Que serían uns 390 euros agora mesmo. Sí. Vale? Moi ben, para saber si medrou o Polas, prezo ou non. polas pezas todas, non Sí. pola cadena solo. Sí, Polo claro, anillo, estamos falando tamén claro, do claro, anel, claro, era un xogo, e dos un xogo de pendelos. todo. Mellor aínda, Hai que no. restarlle, imoslle poñer 200 euros Era pola todo. cadena, Veña. por non exemplo. foi solo a cadena. Vale. Vale. Colgando. Isto a día de hoxe, comprado novo na xoiería, ten un precio aproximado de uns 1.600 euros. 1.600 euros. Carai. Caramba. Nos vamos a dar 300, o que pagamos. Venderíao? No. Non a vendo. Non a vende? No. Inda que fora algo que mercou vostede. Ainda foi algo que merquei eu, pero merquei na boa ocasión, que me apeteceu, e que aquí sen comprar e comprena. E puiden a comprar. Pois moi ben, claro. Daquela. Puiden Pero a non te comprar. enfades. E foi para unha ocasión, E lembrase de que ocasión era? dunha boda. Dunha boda. E foi unha boda bonita, importante. Foi moi bonita, importante, sí. E lembranlle entón momentos agradables, non? Sí. Vale, pois nada, non a venda. Entón, nin a vendo, nin nada. Cando eu falte, os meus fillos que lle fagan o que queiran. Ah, Ahora para que vender. isto tamén hai, non necesariamente, eu herdei algunha, mira, pois este anel que levo, por exemplo, é unha Nin herdanza. a cambio por nada. Non a vende, que non hai a por vende, qué. eh? Isto pasa moito coas xollas, non? Que en algunhas familias Sí. permanecen porque teñen ese valor sentimental e aínda que se poidan cambiar por cartos, a xente non quere conservalas. Claro, no, moitas veces, Bonita, eh? obviamente, o valor sentimental é moito maior. A veces transfórmanas un pouquiño para traelas un pouco xa a estes tempos. Porque iso e tamén se pode facer, non? Claro, podese Actualizalas. actualizalas un pouco ou directamente fundir e facer unha peza nova. Iso ocurre moito cas alianzas. Moitísima xente leva as alianzas co ouro das alianzas dos seus pais Bonito. ou dos seus avós. Unha vez que faltan, gardan ese ouro queren especificamente que se lle faga, eu fundolles exactamente co seu ouro e fanse as Porque do alianzas. anterior matrimonio eso non se fai. Sí, É eso de ia peor preguntar. gusto, Juan, é de peor Canta xente gusto. vai vender as xoias de persoas cos que xa non están. Sí, ou sí. de relacións que non saíron ben. Sí, eso pasa a miúdo e moitas veces hasta se nota un pouco, non? Pola maneira na que entran e como te deixan a Que che xoia digan, a ver, aí. canto me das por Tirando, esta trapallada, Sí, non? pouco máis veñen cas alianzas e co DNI xa, non? Para que lle fagas a compras un pouco sin saber o que lle vas a dar. Qué curioso, non? Como a mesma peza pode ter distinto Sí, sí. valor Claro. para cada quen, claro. Sí. Marcos Pérez, moitísimas grazas, sempre aprendemos moito contigo. Gracias Un a vos. aplauso para Marcos, sei que unha maravilla estar con él.